aguardando por unha cita. Ya te digo, e ao encima tardan en recibirlos. Bueno, temos claro que vamos a pedir, non? Sí. Ok. Unha unidade de atención multidisciplinar para as afectadas. E un estudio de salud. E como non, unha atención digna. Vete aí. Voy. Igual non é moi correcto. Ya, pero é que vamos a estar esperando. No, teníamos a esa hora e vamos a empezar. Hola. Hola. O xerente do Xergas marchou a unha xuntanza e non vos vai recibir. Moi boas, ao final as teñen que votar. A que? As tolas do Xure. Vou ver iso. Agora está vendo moitas operacións, están retirando moitos Xures. Iso é todo mentira.